Siga está dando unha contestación en todas as ciudades máis importantes de Galiza nas oficinas do INEM. A CIGA protesta e fai estas movilizacións para que o goberno de marcha atrás ca retirada da prestación social dos 426 euros que se lle daba aos parados de longa duración. Non podemos consentir que se siga acribillando a clase traballadora como se está a facer en estes últimos meses. Contra o goberno, contra o capital, folga, folga, folga será. Contra o goberno, contra o capital, folga, folga, folga será. O máis grave é que fundamentalmente o dinheiro do Estado sale do noso traballo. Sale do traballo da clase traballadora, porque quenes aportan e quenes capitalizan os maiores fondos do Estado a través da súa fiscalidade e a través do seu traballo é a clase traballadora. Entendedes? Nos lle damos dinheiro ao Estado e os recursos do Estado van para o Banco Central, do Banco Central para a banca, e despois volven aquí ou volven a nós cando vamos a pedir un crédito ao banco e non lo triplican en interés. Non é o dinheiro deles, é o noso dinheiro. Pero iso é a perversión deste sistema. Neste momento temos 231.000 parados, pero que deses 231.000 parados xa temos 10.000 parados e paradas que están en situación de recibindo, estaban recibindo ou están recibindo eses 426 euros de prestación de longa por paro de longa duración. E iso é unha das medidas que a partir de agora se vai a quitar por parte do goberno, e o queren camuflar dicindo que o van a sustituir por outras, que o van a acoplar ao tema da formación. É mentira, non é certo. Ao final, a realidade é que moitísimas familias se van a ver na necesidade, posiblemente no 2011, e sin que haxa ningunha aportación como tiñamos ata agora. Esa é a perversión disso, esa é a perversión dos 426 euros. Esa é a perversión de que agora vayan a privatizar unha das partes máis importantes do Estado de capital público, a ENA, e fundamentalmente os dous aeroportos máis rentables, Madrid e Barcelona. Porque mira que non dan dinheiro esos aeroportos, é postado, é? Pois os van a vender. Eu vos planteo unha cuestión, imaginarvos que non só era privatizado nin Endesa, nin Resol, nin Telefónica. Fai 10 anos disto. Que agora estuveran estas empresas no capital público, seguiran sendo empresas públicas. Pois mira que non dan dinheiro estas empresas, Pois mira que non son rentables, das máis rentables do mundo. Se nos quere recortar absolutamente todo, e temos que ser claros na nosa resposta, e en este momento facemos unha resposta de ocupación, pero mañán faremos respostas, se cabe, moito máis duras, porque a clase traballadora se ten que impoñer a este tipo de bestialidades que están mandándonos dende o goberno central e dende o goberno da Xunta. O goberno do PSOE está tan crecido que ahora mismo se atreve a falar de todo. Si en algún momento decía que a reforma das pensións tiña que pasar por incrementar o período de cálculo de 15 a 20 anos, agora xa non fala solamente deso. Está falando deso, está falando de incrementar de 65 a 67, está falando de incrementar, e ollo, que isto temos unhas consecuencias jodidas, de incrementar o mínimo de 35 a 40 anos para ter o 100%, agora é o 35, 35 anos, agora necesitaríamos 40 para pasar ao 100%, e ademais subir como anos mínimos para acceder a pensión de 15 a 20. E dende aquí tamén lanzamos, xa para que nadie se esqueza, si en Saneiro hai que dar unha resposta, que remate en folga xeral, tenemos que dar unha resposta que remate en folga xeral, pero non se pode consentir absolutamente todo como se está consentindo todo agora.